E chega o momento de falar de saúde, ademais unha das cousas que máis nos gusta facer en Hora Galega, que é abrir o melón dos temas tabú. E claro, rebuscando, atopamos dun tema que case non se fala, que é o sexo, Adri, a partir dos 70 anos. Hai idade para o apetito sexual? Fálase pouco. Fálase pouco. Deste tema. En Hora Galega o que quixemos foi sair á rúa. É o que imos comprobar agora mesmo, porque saímos á rúa para saber o que opinan vostedes, os galegos e as galegas, do sexo a partir dos 70. Existe? É mellor? É peor? Moita atención, porque as súas respostas non deixan a ninguén indiferente. Hoxe tócame descubrir como é o sexo a partir dos 70. E o apetito sexual irá a cousa para arriba ou para baixo. A partir dos 70 falan de sexo ou non? Pues yo lo veo la cosa más natural del mundo. Eu non. Non é tabú. Non é tabú. 67. Eu teño 62. Como é o sexo a partir dos 70? Como crees que é? Más tranquilo. Eu non sei. Es de estar moi ben, Eu, porque me acabo de quedar viuda, Pero, Todo depende de como ti teñas a libertad mental. De todos modos, non só é a penetración, simplemente unhas caricias, na nosa edad, un mellor fecho máis que cando estás 20 anos ou 30 anos. A calidad según como seas ti. Canto máis vello, mellor está. A quen cree que leva a partir dos 70 anos máis a iniciativa? O home ou a muller? Será o home, supoño. Ai, agora mesmo a muller. Hai opinións diversas, Hai opinións diversas. Ai, de momento vai ben. Quedámonos con iso. Bueno, xa escoitamos na rúa que de momento vai ben en moitos casos. A cousa vai encamiñada. Pero xa sabemos que en todo caso a información é poder e por iso temos con nos a Cristian Bispo, noso enfermeiro de Hora Galega, para despexar todas as dúbidas da rúa. Estás preparado, Cristian? Hoxe estamos preparados a ver con que nos sorprende, sobre todo o que decimos, quitar deses temas tabús. Imos cun arsenal de dúbidas que van despexar precisamente este tema tabú. Imos coa primeira. É normal que eu non tiña xa tantas ganas como antes. Iba a dicir ansia, me parece. Bueno, Temos se o ganas, vai sendo o mesmo. Sí. é o mesmo. Temos que ter en conta que ao final, falábamoslo xa a semana pasada, non? A medida que cumprimos os anos, xa vides incluso a partir dos 30, que esas hormonas, no caso dos homes, testosterona, nas mulleres os estróxenos, van ir disminuindo progresivamente, polo tanto, por causa diso vanse producir cambios no noso organismo, non? É algo biolóxico. É algo biolóxico que vai pasar. O normal, é o que falamos, é que hai que normalizalo, comunicalo, ser conscientes que nos pasa, e eso é o normal que ocurra no noso corpo. Que o líbido vai á baixa, non? Vai o líbido baixando, pero o apetito sexual non se vai perder en sí, non se malo que vai mudar e hai que buscar novas formas, que como que dicían as señoras aí no vídeo, temos que ser conscientes que isto é algo de idade. Entonces, que pasa nos homes? As ereccións xa non van ser o mesmo que antes, e, por exemplo, pois igual nos costa moito máis manter esa erección no longo do tempo e temos que empregar máis tempo nos preliminares, non? Temos que decir, é o mesmo pasa nas mulleres, afectando especialmente a lubricación. Entonces, eso temos que telo moi en conta, sabendo eso, é lei pois de é vida, algo por así normal. dicirlo. Antes Cristian fixo unha comparación que me gustou moito, que é a do forno da panadería. Hai que pasar máis tempo quecendo o forno que metendo pan dentro. Pero cociñar hai que cociñar, Hai que amasalo e hai que quecer o forno, despois o que é. Pero non se pode quecer o forno sin despois cociñar, Pero pan efectivamente, sempre ten que ser hai que rico. as cousas por orden. Iso é. E eso Cristian, igual, aos 70 cos 20. tal cual. Imos coa seguinte pregunta, vello. É que pasa se non podemos ter unha relación completa? Que pasa Claro, se eso non que- conseguimos chegar a ter esa relación? É dicir, as formas van mudar. Non temos que ver que é a sexualidade ou que é o sexo en sí, todo como que sexa o coito, a penetración, non? Iso vai cambiar, e o que aos 20 anos facíamos, só entendíamos eso, a veces incluso erróneamente, non? Que hai moito máis alrededor de todo iso. A medida que cumplimos os anos, e máis especialmente a partir dos 70, hai que priorizar moito máis e perder ese máis tempo, que non é perder, non? É invertir tempo no tema de esos algarimos, eses abrazos, unhas apertiñas, os biquiños, entonces todo vai mudando e todo cambia e descubrimos o prazer noutras cousas que antes igual non lle dábamos tanta importancia. Máis tempo nos preliminares, non? Enquecer para que non veñan as lesións despois, tamén. Exacto. Bueno, eso está claro, Un poquinho de ter cardio ao esas principio, cambras que dan a veces, o cardio que ven Hai despois. que meterse un pouco así despaciño en fariña. E non só físico, sino en iso, como diste, reforzar e redoblar ese afecto que todo vai axudar, non? Eso é, o prazer non só non lo vai dar o que é a penetración en sí o coito, Claro que senón non, que dende nos logo van que non. producir moito máis cousas, pois esos biquiños ou esas cousas. Agarimos. Que teño Agarimos. curiosidade por máis dúbidas que Veña. temos dende a rúa, que son ben interesantes. A medicación que tomo podría estar afectando a miña vida sexual?
Esta é unha das preguntas tamén moi interesante. Moi interesante, Sí, porque sobre todo xa sabedes, a partir dos 45, 50 anos, voltamos ao mesmo, aparecen tamén xorden, sobre todo moito máis as enfermidades crónicas todas que coñecemos, non? A hipertensión, a diabetes, entre moitas outras, e sí que hai certos tratamentos, vale, que se poden dar, como, por exemplo, medicación para a hipertensión, os betabloqueantes concretamente, que poden afectar a esa líbido e ao mantemento das ereccións no caso dos homes. Por exemplo, tamén os tratamentos con corticoides influyen. As estatinas que se dan as típicas para o colesterol tamén poden ter algunha relación con este fenómeno. Tamén, sobre todo, os tratamentos con ansiolíticos e demais, que xa falamos algunha vez, poden estar relacionadas. Pero, bueno, como sempre, todo ten solución. Hai que tomar boa nota, porque igual moitos homes están preocupados porque pensan que algo deles algo biolóxico e ten que ver cunha medicación. Sí, biolóxico pode ser, ocurrir nese momento, pero a medicación tamén pode estar detrás. Entón, o mellor que eso sempre consultar o seu médico de cabeceira ou udólogo de referencia para explicarlle, e a veces, bueno, pues, tratas de buscar esas causas que poden estar detrás dese problema, e unha delas, pues, pode ser esta. De feito, xa che ven no prospecto que algúns medicamentos de efectos secundarios teñen precisamente iso, a reducción da libido ou do apetito sexual. Que afecta do apetito sexual, sobre todo, bueno, centrámolos máis nos que afectan aí a xente maior, pero sí que hai moitos máis que tomamos incluso cando somos novos que poden ter unha repercusión niso. Entón, bueno, sempre telo en conta. Hai que telo en conta, Cristian. Imos coa derradeira, se che parece? Que ben, que sorpresa. Imos aló. Como podemos aceptar o paso do tempo e sentirnos aínda desexables? Isto sí que tamén. Boa pregunta. Desexar e ser desexable, claro, as dúas cousas son importantes. Eso é vital. E o que falamos que para manter ese desexo e esa atracción, non? É moi vital o facer o exercicio, manter unha dieta variada e equilibrada, pero eso non se fai xa aos 70. Témolo que traballar con ese capital que adquirimos cando somos novos, non? Unha vida activa, mientras podemos, non? Nos 20, 30, 40 anos, vai nos facer que cando cheguemos á maioridade vamos estar moito mellor, gozar de maior saúde, e como víamos outro día que a testosterona, non, que disminuía e baixaba, unha ferramenta clave é o deporte para corrixir isto. Pues moitísimas grazas, Cristian, por todas estas claves, ademais dun tema tan interesante que, como sempre aquí en Hora Galega, queremos derribar absolutamente todos os temas tabús, e si hai que fomentar, hai que socializar, e hai que darse agarimoos, facer un poquinho de cardio, como di Adri. Moitísimas grazas. Nada, vos, como sempre.